É o caso, por exemplo, do paso de peóns de Padín, no que conflúen 3 vías con gran densidade de tráfico, ou outros situados nas saídas de treitos en curva que non garanten a seguridade dos peóns. Hai outros que están xusto as salidas das curvas que creo que deberían tamén ser, non é só pintar pasos de peóns para que se vean, sino que deben estar con unha seguridade que habería que estudiar. E despois, por exemplo, para a xente que recorre a avenida de Ferrol, tanto en coche como andando, hai moi poquísimos, son 2,5 km, creo. Creo que hai 3 pasos de peóns. Se unha persona vai subindo pola beirarrúa da dereita para ir, por exemplo, ao supermercado, ten que cruzar a vía rápida. E se vai por a esquerda, non ten por onde cruzar. Esta iniciativa vense sumar a moitas outras presentadas polo BNG en materia de seguridade viaria, entre elas as alegacións ao Plan de Mobilidade Urbana Sostible relativas á circulación e ao estacionamento na vila. O Concello de Ribeira tamén debería mellorar os seus estacionamentos públicos para garantir que as persoas que visitan Ribeira ou que baixan a traballar ao centro urbano teñan onde deixar os seus vehículos acorde ás necesidades que ten a poboación, non? É recorrente ver as queixas polo mal estado que hai dos aparcadoiros disuasorios, son auténticas lameiras cando chove e son auténticos terroeiros de pó nos días de verán. É por iso polo que lle pedimos tamén que os mellore e que os ilumine. E por último, tamén cremos que o aparcadoiro centenario debe ser remunicipalizado para garantir que hai unha boa oferta de estacionamentos asequibles a toda a poboación. Os nacionalistas reclaman tamén melloras no servizo de transporte público, tanto existente en autobús como a posibilidade de artellar novos medios de transporte na comarca como o ferroviario ou a conexión marítima coa outra banda da ría da Arousa.